Nesta cita do mes de setembro vaise a traballar, digamos, que en tres eixes fundamentais. Nun primeiro eixe, que vai a versar sobre a mobilidade sostible e a intermodalidade urbana. Logo explicarei con máis detalle. Entendemos que é un aspecto fundamental para a comunicación entre os distintos puntos da xeografía galega e a súa repercusión directa respecto das propias cidades. Unha segunda línea de traballo vai estar directamente relacionada cun acontecemento para Galicia trascendente que vai a producirse no ano próximo, que é o Xacobeo 2010, un evento que ten unha gran extensión nos diferentes aspectos, entre eles, pois, a parte do religioso, tamén cultural e económico, e que, polo tanto, pois, non só vai a repercutir en Santiago, sino que, ademais, vai e debe repercutir en todas as cidades galegas, en toda Galicia. E o terceiro eixo sobre o que vai a traballar o Comité das Cidades pois será o relativo ás políticas sociais que tanta importancia teñen no ámbito local, no ámbito municipal, en concreto o relativo á lei da dependencia e a problemática por o seu desenvolvemento para a súa posta en marcha definitiva dentro do ámbito dos concellos galegos, en este caso nomeadamente dos das cidades. Respecto ao primeiro eixo de traballo, que decía, das políticas de mobilidade sostible e a intermodalidade urbana, aquí, pois, bueno, vamos a falar das vías de comunicación, dos medios de transporte, que entendemos como ferramentas fundamentales para o desenvolvemento de calquera comunidade, e por iso o Comité das Cidades pois vai prestar especial atención á situación das infraestructuras galegas e os problemas que presentan estas infraestructuras, as carencias que están pendentes de resolver no que se refire precisamente ao ámbito e ao entorno das cidades. Un segundo eixe de traballo, decíamos, que estaba relacionado directamente co Xacobeo. O ano que ven é ano santo, un ano importante para Galicia, un ano no que temos postas moitas expectativas e esas expectativas deben convertirse en realidade, máis na situación que estamos vivindo, falo desde o punto de vista económico neste momento. Polo tanto, as cidades de Galicia,
parte de Santiago, lógicamente, no pueden ser para nada alleas o desenvolvimiento do xacobeo. E de ahí que a intención precisamente do trabajo neste comité das cidades sexa buscar mecanismos para implicar a todas as cidades de Galicia no proxecto do xacobeo, posto que se trata dun fenómeno que trascende a toda a comunidade autónoma. Entendemos que se debe conformar que as cidades unha imaxe global, unificada, harmonizada, e que amose pois, a riqueza patrimonial e a propia condición hospitalaria das cidades galegas. Trátase de entender o camiño como un instrumento que sirva tamén para coñecer mellor a Galicia, por lo tanto, tamén mellor as súas cidades. Todo eso sin esquecer que a única meta do camiño é Santiago de Compostela, que foi e seguirá sendo punto de encontro da tradición apostólica dos povos europeos, culturalmente diversos todos eles. O comité, polo tanto, vai a debatir sobre a creación e funcionamento dunha auténtica rede cultural con cerne en Compostela durante o ano xacobeo.